Resumir, como volverán a dar, pues hay unas cosas previas de la catastral que voy a decir. Pero sí, resumiendo, está una ley y el reglamento de catastro sí que nos da las competencias que tiene catastro. Y una de las principales es la valoración catastral, incluindo la coordinación de valores, la aprobación de ponencias y la gestión del observatorio catastral del mercado inmobiliario. Por supuesto está la colaboración e intercambio de información con otras administraciones, instituciones públicas, así como los notarios y registradores. También estudio de formulación de propuestas normativas relacionadas con los procedimientos del sistema de valoración de los bienes inmuebles, bueno, y actividades de formación, mantenimiento y renovación del catastro inmobiliario. Por supuesto, también la elaboración y análisis de información estadística contenida en los bases de datos catastrales y a relativa a las situaciones de por supuesto, también a relaciones institucionales con comunidades autónomas, organizaciones locales, organismos internacionales, los países, cualquier institución pública privada. Que o catastro, básicamente, vamos lá. O catastro, a súa primeira función foi o soporte tributario fiscal e, por tanto, registrar os bienes inmuebles e as titularidades catastrales. En los últimos 25 anos esto ha evolucionado e el catastro é actualmente unha base de información detectada. Que contén? Pois ten as características físicas, económicas e xurídicas, nas que se encuentran tamén a localización, a referencia catastral, a superficie, o uso destino, la perspectiva do tratamiento, la calidad de las construcciones, la representación gráfica, el valor catastral e o titular catastral, que engloban moitas cosas. É dicir, al ser unha base de datos, un sistema de información geográfica, pues o principal, bueno, tenemos aquí de lo que se ocupa el catastro en la pantalla central, que es un poco o que os comentaba antes. Pero todo esto se tiene que nutrir por el fondo de información. Entonces, en la nomenclatura que podemos dar desde ahora, pues tenemos proveedores y los clientes, ¿no? ¿Quién suministra información? Pues ciudadanos con sus declaraciones, que son de varios tipos, cambios de titularidade, cambios de construcciones, cambios de uso, etc. Tamén as entidades locales, modificaciones urbanísticas, anomalías detectadas en la súa gestión tributaria urbanísticas, pues hay una relación directa con estas administraciones, tanto de tipo y fundamentalmente todas estas relaciones son de tipo informático. El catastro ha informatizado todos los expedientes que entran, están digitalizados y toda la información que entra de tipo cartográfico en xeral está tamén digital, ¿no? Que máis? E é unha parte importante da información que se suministra ao catastro. Os notarios e os registradores de la propiedad que teñen a obligación de mandar cada mes un soporte informático onde veñen os cambios de dominio e de todas as operaciones que tenan as escrituras públicas e entre estas incluyen tamén o valor declarado de estas transmisiones, en caso de... que máis? Pois tamén hai outras administracións públicas e isto, despois de unos anos con algunas dificultades, pois últimamente xa entran en catastro as novas concentracións parcelarias, os soportes informáticos, as expropiacións, as novas carreteras, os desvindes do dominio público, etc. É dicir, toda esta información ten unha entrada fluida no catastro e as bases de datos están en absoluta e total transformación. Por outra parte, estarían todos os traballos que se realizan nas diferentes herencias territoriais, pues que en estos anos incluen pues, lo que se llama o proceso de regularización.
que va a dar lugar a que todas as construcións, tanto rústicas como urbanas, que estaban omitidas no catastro, se van a incorporar mediante este procedimento que é complexo e que está regulado a través de órdenes ministeriales e se va a eliminar unha deficiencia que tiña no catastro pues, en todos estos anos de boom urbanístico pues, que estaban atrasados todas as altas. ¿Quiénes son os chamados clientes? Pues son os ciudadanos e as empresas que acuden ao catastro para a identificación de inmuebles. Sabedes que a referencia catastral é obligatoria que conste nas escrituras públicas e no registro da propiedade, e las empresas para a xestión de múltiples servicios. Tienes máis? Os xuntamentos, puesto que uno dos soportes básicos del impuesto de bienes inmuebles son os datos cadastrales. Todos os anos se remite a cada un dos concellos ou a Diputación os padróns. Quen máis participa? A Administración Estatal e Económica, para todos os datos de infraestructuras, políticas agrarias, urbanísticas e control de axudas. Os notarios e registradores tamén para a identificación de fincas e incorporación da referencia catastral das escrituras e, logo, de unha maneira circunstancial, en caso de necesidade, os juzgados e os tribunais. Esta información dos clientes, a través de onde se obtén, básicamente a través de unhas ferramentas que é a sede de catastro. Este é un esquemita que resume un pouco para que se usa o catastro de unha maneira, posiblemente hasta me olvida unha cousa. Para impuestos, el IBI, que es el impuesto de bienes inmuebles, y el IRPF, el impuesto de la renta, impuesto de patrimonio, impuesto de transmisiones de actos jurídicos documentados y incremento de valor de los terrenos. Casi adelantamos. Bueno, esto es un poco el esquema de los tipos de propiedades que refleja o catastro, como ven recogida na lei en los reglamentos. Hai inmuebles urbanos, inmuebles rústicos e os chamados bices, que son unha categoría especial. Que tipo de documentación? Bueno, este é un resumen. O catastro engloba todo o territorio nacional, excepto o País Vasco e Navarra, que tenemos un propio catastro, e estos son os datos básicos que ten. Son 40 millones de parcelas, 53 de subparcelas, todo esto digitalizado, el catastro urbano con sus datos. Conste que este dato de construcción no se incluye en el catastro rústico porque non tenía os datos a mano. Ahora as construccións tamén hai construcciones que se chaman as construcciones indispensables para a actividade agraria e tamén están recollidas, valoradas en algúns municipios en función de circunstancias históricas e a partir do procedimento de regularización tamén estarán valoradas no catastro. Bueno, estos son los macrodatos de la actividad del catastro. Refírome sobre todo a las consultas atendidas. Telemáticamente sobre datos protegidos hay 24 millones de consultas que pueden variar todos los años y van al alza. Sobre datos no protegidos, 102 millones de consultas. Sobre cartografía, 155 millones de consultas, etc. Valor catastral, pues 1,3 millones de euros y una cuota de casi 7.000 millones de euros. Estos datos pueden ser que estén un poco recalcuados e hayan subido. ¿Qué aplicación se usa en el catastro para el mantenimiento de toda esta cartografía y bases de datos? Bueno, básicamente, y a lo que íbamos a nosotros, es el SICA, que es una
un sistema de información geográfico y que es un complemento de la base de datos que se chama nas nosas siglas IGECA. Tamén, e é moi importante, a sede electrónica de catastro que engloba e sirve como canal para todas as actividades que se fan con axentes externos, tanto particulares que acuden a ela para sacar as súas certificacións gráficas e información, como as empresas que teñen a posibilidade de descargar cartografía, como os ferrocarrios públicos que tamén acuden a ela con unha serie de permisos para descargar as certificaciones que queran incluir nas escrituras públicas. Todo isto dá lugar a, e isto ha evolucionado conforme os anos, primeiro as bases de datos están localizadas en cada unha das herencias. Actualmente todo está centralizado, hai unha gran base de datos nacional que tiene toda esa documentación e todos esos bits pasando xa a SICA. SICA é unha aplicación que permite a consulta da cartografía e tamén permite a modificación da misma. Es un sistema de información geográfico e en ela temos un montón de herramientas que incluyen la búsqueda por referencia catastral, por expediente, por titular, por paraxe, consultado na parcela. Que datos temos nunha parcela? Pois temos, en principio, a súa referencia catastral, el municipio, temos tamén si ten un código de vía, unha localización de vía pública, temos as subparcelas, como cada un que significan que cada un dos cultivos que ten esa parcela. Temos tamén, e aquí se pode apreciar, as construccións existentes sobre a misma. Esta documentación gráfica pode variar. Históricamente están separadas o que son nas parcelas rústicas, o que son as construccións indispensables ou construccións agrarias que estarían integradas na parcela, e lo que chamarían el diseminado urbano, que son as viviendas urbanas, teñen outra referencia e está en unha cartografía que está aparte. Nos próximos anos argumentarese a labor de integrar todas estas construcciones dentro da referencia da parcela. Que datos temos a nivel de parcela e de subparcela? Pois, en principio, aquí vemos que temos os cultivos, la superficie de cada un dos cultivos, a intensidade productiva, que é unha característica tamén da parcela que nos indicaría a súa potencialidade agrícola, pero podemos tamén ver datos sobre as construccións, unidades constructivas, que serían os edificios que existen sobre a parcela, e os locales que indicarían o tipo de construcción que hai. Por supuesto, temos tamén, por exemplo, esta é unha unidade constructiva que habría sobre esta parcela de Portomarín, e teríamos unha serie de construccións que incluyen unha fosa de purín, un establo, un silo, un pajar, etc. E en este caso, neste municipio, temos o valor catastral en función de antigüedade, de estado da construcción, a superficie, por suposto, e a tipificación da misma. Por exemplo, aquí tendríamos, en esta pantallita, teríamos o paraxe, que como veredes ainda estos anos que se fixeron as renovacións cadastrales, se ha intentado que o paraxe, que hemos diferenciado un pouco o paraxe xenérico da zona do paraxe, e lle hemos dado máis un carácter de nome da finca. Isto se ha intentado recoller a nivel de parcela. Tenemos o polígono e a parcela casi como datos casi históricos, posto que hoxe hai unha referencia catastral que é un código que engloba estes datos de código de parcela.
o tipo de finca, que xa empeza a ter unha complexidade tremenda, porque hai fincas rústicas sin máis, hai fincas rústicas con construccións, hai fincas encabalgadas cando a mesma finca está entre rústica e urbana, hai fincas de outros tipos. Que máis datos temos? Sobre a parcela, a superficie construída, o que ocupan as construccións, el ánimo da ponencia, la valoración, etc. Todos estos datos de que se han tomado, lo que chamábamos unha ficha de toma de datos, donde cada unha das construcciones existentes sobre a parcela se identificaba, se medía, se tipificaba a súa valoración e se tomaban datos das características xerais da construcción, que neste caso non sei se se ve, este tipo de estructuras, cobertas, paramentos, solados, elementos, calefacción, etc. De cada construcción existente existe tamén unha foto. De cada construcción, de cada parcela, hai un fichero que se chama FXPC, que inclúe as características da parcela de planta xeral e as características destas parcelas de cada unha das plantas que ten. E estas parcelas podense acotar as construccións, se les dá unha tipificación, que neste caso viene como almacén, un pallar, unha granja de cerdos, etc. Como esto ha sufrido una historia y como o tempo fueron cambiando os datos que tiñamos que meter, porque neste caso a tipificación que figura aquí como almacén está mal. En outros casos están ben, en todo caso es correxible de unha maneira inmediata casi. E cal é o produto que se obtén finalmente? Pois casi o produto estrella é a certificación descriptiva e gráfica, onde se incluen todos estes datos. Estes datos, os datos que habíamos utilizado anteriormente, e incluen tamén os datos de titularidade. Titularidade que hoxe en día xa ten é moito máis complexa da inicial, posto que inclúe tanto un titular catastral como os posibles cotitulares que teña parcela e tamén os tipos de propiedade que teña sobre ela. Es decir, recóllense usufructuarios e, por tanto, tamén núcleos propietarios, a estructura da titularidade que existe no catastro de rústica, sobre todo de Galicia, pode ser moi complexa. Que máis? Figuran tamén os datos del inmueble, a súa valoración, un croquis desta parcela coas coordenadas e, por suposto, o que máis aquí tamén é importante, obtense de maneira automática os coordenadas. Neste caso desta parcela, o concello e as carreteras. Que máis? Tamén en esta certificación teñen todos os datos das construcciones existentes sobre a mesma, con unhos datos un pouco simplificados, porque faltarían as antigüedades e faltarían as tipificacións. Se lle dá o carácter que ten esa construcción e a calidad da misma. Tamén veñen cada unha das súas subparcelas, o tipo de cultivo, su intensidade productiva neste caso, a superficie que ocupa e o valor catastral. O valor catastral que, xa dando un pequeño salto, é determinado polo valor do suelo e o valor do gasto. O valor del suelo, como decía o artículo 5 del texto refundido da lei de catastro, que ven dado por la localización, as circunstancias urbanísticas e a actitud para a producción. As construccións sería dado por el coste de ejecución, os outros factores que fan
ponderación a mesma en función das súas características e do año histórico, da súa fecha de construcción. O valor catastral, que di a lei? Pois que se obtén por unha ponencia de valores. Pero no catastro de rústica, que sufre un pequeño atraso, pois estas ponencias de valores todavía non se han ejecutado, mira que estamos aí. Entonces, na actualidade, o catastro de rústica e o que é as parcelas de cultivo se valoran asignándoles unha calificación e que é basicamente un cultivo de aproveitamento e unha clasificación que indica la calidad ou a súa actitud productiva dentro de ese concello determinado que se está valorando. Este binomio nos asigna unha cantidad de euros por hectárea que se chama tipo evaluatorio e que se fixo no seu día por unha fonte analítica de ingresos e gastos. Bueno, aquí tenéis un pouco máis datos e salto un pouco porque aí os estamos comentando logo máis tarde. Estas cuentas analíticas son do ano 83. Como se tería valor o valor catastral? Que é o que pasou? Pois para chegar ao valor catastral teníamos cuentas analíticas e isto non nos daba o valor catastral. Entonces o que se fixo foi capitalizar estas cuentas analíticas ao 3% e aplicar unha serie de coeficientes que foron fixados en as leyes de impostos generales do Estado e se chegou a unha fórmula que sería, simplificando un pouco, unha serie de coeficientes que nos dan un numerito e el valor desta parcela, neste caso, sería a superficie de cada unha das subparcelas, su tipo laboratorio, esta suma e multiplicado por o coeficiente, nos daría un valor. Aquí estamos, por exemplo, en un tipo de cultivo que sería un cereal bueno en un sitio determinado, veríamos un tipo laboratorio de 9.400 pesetas pasado a euros e con las leyes de presupuestos do Estado, la evolución do valor catastral no ano 2011 pasaría de 988 euros a 2011 a 2.380. ¿Qué ocurre con esto? Pues que esto es un artificio que nos da un valor catastral que ten unha certa relación con o mercado, temos estudios pero para cada un dos cultivos, esta relación con o mercado é completamente diferente. Es decir, si en un labradío podríamos estar a un 10% do mercado, en un matorral estamos a un 0,1% do valor. Preparando todo este tema da valoración, que traballos están facendo? Se está intentando estes anos, o terceiro ano que se fan, obter o valor básico. O valor básico que se obtería a partir dos datos de mercado que se obtén por diversas formas. Entonces, o primeiro que se fai é agrupar os cultivos, a descripción de cultivos do catastro moi amplia, entonces se ha hecho una AC, agrupación de cultivos, donde unha serie de cultivos que se tablita, se agrupan esas calificaciones catastrais e se agrupan en estas tipologías que por exemplo, o que se chamaría TAS, que es tierras arables, agruparía todas estas calificaciones catastrais. Labor radio secano, con castaños, con encinas, con robles, cereal secano bancalado, e moitas delas que nin conozco. Derecho de siembra, es decir, isto recorre tamén o catastro dos anos 70, dos anos 60,
e hai moitas planificacións que reflexan unha estructura e un tipo de promoción moi peculiar. Para facer os traballos que estamos en estes momentos se ha dividido o territorio en lo que se chama RH, as áreas regionales homogéneas. Se ha partido das comarcas agrarias e se han utilizado os planes de desarrollo rural aprobados de acordo co Programa de Desarrollo Rural de 2007, que define os tres tipos de zonas rurales, que serían a de capitalizar, intermedios e urbanas. Este ano han variado un pouco, porque se ha utilizado lo que se llaman clúster, con os valores que teníamos, e nos daban que non pegaba pena ver unhas zonas agrupar, tiñamos tamén 14 zonas, pero a partir destos traballos os clúster nos decían que era mejor agruparlas de outra maneira. Bueno, básicamente han quedado así, ¿no? E a grupa, pois, lo veremos ahora en un mapa, pois vemos aquí que prácticamente todas tienen un forte carácter rústico, matizable sempre, salvo a costa de Pontevedra, na que a superficie rústica sobre a total baixa considerablemente con respecto a outras. Isto é un pouco o mapa de cada unha das zonas que han quedado. O ano pasado tiñamos dividido o Lugo en dúas zonas, a parte sur e a parte do resto. Aquí en Pontevedra tamén hemos aumentado un pouco este ARH, porque parecía que funcionaba un pouco mellor, e hemos agrupado aquí en esta zona norte de Ourense con a parte sur da provincia a parte oeste de Pontevedra, porque parecía que quedaba. Todo isto é susceptible, en principio, ten vocación de mantenerse, pero en función dos estudios que se fagan e das consideraciones que se saquen dos mismos, podrían alterarse en algún momento. En principio intentábase que fueran zonas un pouco amplias, porque, como veredes, os datos que temos tampouco son moi abundosos. Que fuentes de información do mercado temos? Se clasifican en dous tipos, principalmente. A información disponible de forma fehaciente e georreferenciada e que se pode utilizar directamente. O segundo tipo, a genérica, que non cumple os criterios anteriores, pero que pode ser un contraste para analizar ou para ter en conta os datos que temos aquí. O primeiro tipo, as transmisións comunicadas por notarios e registradores e as declaracións de cambio de titularidade tramitadas nas herencias do catastro. O segundo tipo, estudios de mercados, que está a facer hai un do 2007 que se fixo a partir de declaracións a catastro. Entonces, unha vez con esas declaraciones se seleccionaron unha serie de mostras que se fixo unha encuesta a nivel de campo para preguntarle aos señores distintos tipos de influencias que podían ter a hora de mercar estas parcelas, incluídas se habían metido na hora de facer a declaración correspondente na tamén os informes dos xulgados provinciais de expropiación forzosa. Aquí se podían facer moitas consideracións, paso delas neste momento. El conocimiento do mercado por parte das xuntas técnicas territoriales do catastro, encuestas de precio da terra, tema grande comunidades autónomas, moi genérica que dan pouca información elaborada por sociedades de tasación, información recogida directamente das oficinas comarcales agrarias, juntas periciales, que es un órgano que funciona a nivel de catastro para consultivos
con os alcaldes e vecinos, precios de oferta e outra serie de conocimiento del mercado inmobiliario. Por exemplo, se revisaron todas, e hai instrumentos automatizados nestes momentos, se revisaron todas as páginas web donde figuraban ofertas de parcelas rústicas e creo que se recogieron en Galicia do orden de 400 parcelas que podían identificarse correctamente, pero lo que vimos es que es un mundo disparatado. La oferta de finca rústica se comienza diciendo que es finca rústica, pero que se pode construir o que está ao mar, o que características que nunca son agrarias e que parece unha oferta, bueno, que os precios, por suposto, disparatados. En función de esto, pues este año, bueno, pues aquí tenemos, por ejemplo, el código RH en 1, que corresponde a la zona de La Coruña. Tenemos aquí las agrupaciones de cultivo, agrícolas, forestales, la superficie que tiene cada una, la superficie que representa con respecto al total y la superficie que representa superficie respecto al total de tipo, es decir, de la agrupación de cultivo y con respecto al total del ARH. ¿Qué datos tenemos? ¿Qué datos manejamos? Pues estos son los datos resumidos, faltaría 2015 el primer trimestre. Pues estas, por supuesto, en esta transmisión solo son de compraventas. Han eliminado todas las transmisiones de por herencias o por otras. Tenemos que en 2012 tenemos 20.000 transmisiones. En 2013 y ha baixado un pouco, como era de esperar, pues en 2014. Isto para cada unha das zonas. Aquí, pues, podes ver que hai algunas zonas que teñen moitas menos para que parecería correcto, pues corresponden estas a unha zona orense e aquí poderíamos detectar pues, que ao mellor o non hai transmisións, os notarios e registradores da zona orense pues, son máis remisos a remitir esta información. ¿Qué se ha feito con todas estas muestras? Bueno, pues en principio estas muestras que tenemos pues se han revisado una a una y se han eliminado de ellas pues todas las que mostraran algún tipo de anomalía. Es decir, muchas veces las muestras que mandan los notarios repítense notarios y registradores, la misma parcela, esas muestras se eliminan, se han eliminado cousas que pueden ser que o notario e o registrador de compra de varias fincas pues ponga o mismo valor a todas elas, entonces ves unha ficha de transmisión del fichero e aparece que todas as parcelas valen 1.000 euros e resulta que corresponden a distintos cultivos e parece que o que se fixo é poner un valor global a todas esas parcelas. Esas quedan eliminadas. Se han eliminado todas as que tenían construccións para intentar poner un valor de suelo solamente. Se han eliminado todas aquelas parcelas que estaban encabalgadas entre rústica e urbana. Se han eliminado todas as parcelas que teñan algún tipo de proceso dentro delas. Vas a unha parcela e resulta que aquello sin estar reflexado no catastro, pues parece que es un polígono industrial enciano, ¿no? O que hay una construcción que se está realizando, pues todo eso se ha eliminado. Se han eliminado muestras que tenían unos valores pues realmente ridículos, de 1 euro, de 10 euros o 100 euros. Se han eliminado muestras de parcelas menores de 200 metros, pues aquello era unha cousa un pouco rara. En fin, ao final pues se ha intentado y una vez seleccionadas todas estas muestras pues se han aplicado criterios estadísticos pues, para intentar
como tiñamos na diapositiva anterior, pues, un margen de lo que se llaman os outliers. Que tenemos ao final? Pues para, por exemplo, para Pradera, temos cada unha dos ARHs que determinamos, pues, o número de muestras, en algúns casos pues, son realmente ridículas, non nos van a servir, e temos un valor básico obtido pues, a partir de elas. É a última ya, é a última. É a última? Sí. Entonces debe de coger unha que estaba nunha presentación. Ten a última invitación. Por tecnoloxías. Bueno, que se vai a facer a partir de esto? Estos son os valores que, bueno, estos corresponden ao 2014. Pues tienen outras cousas. O diré. Conclusión. Toda esta información se vai a tratar de maneira estadística. Conclusión. Tiña que dar a decir un minutillo, que se faría algo. Si se fai unha representación das mostras para cada unha das agrupacións de cultivo, pues obtense que unha serie de conclusións. Primeiro, que casi o 37% das mostras se refiren a parcelas menores de 1000 metros, cosa que xa é como así. A media da parcela transmitida está en unos 2000, varía en cada unha das áreas regionales, pero está sobre 2000, aumenta un poquito na provincia de Lugo e disminúe drásticamente na provincia de Pontevedra, onde as mostras estarían entre os 400 e os 800 metros. Que máis nos sucede? Conclusión. Unha representación, que era o que quería tamén aí, unha representación logarítmica que incluía valor e superficie, nos dá que a maioría das mostras están, por suposto, por debaixo dos 2000 metros, que a partir de que aumenta a superficie da parcela menores de 2000 metros, con unha amplia dispersión, es decir, os valores en esas muestras tienen desde valores mínimos hasta valores extremos, y conforme va aumentando la superficie, estos valores disminuyen y se estabilizan. Bueno, pues ahí estamos. A partir de este año que se pretende, primero, obtener un valor básico, que nos daría un valor medio para cada unha das agrupacións de cultivo en cada un dos ARH. E a partir dos datos que se teñen pendente, se teñen tamén datos sobre distancia a núcleos urbanos, acceso a carreteras e algunhas cousas máis, pues intentar sacar unha fórmula para facer unha primeira valoración, o que sería esta primeira valoración da rústica para todo o ámbito do catastro, se estaría a facer a finales de ano, básicamente. Entonces, si queredes, pues concluo a miña, que pasei de tempo moita presentación e estou a vosa disposición para o que querades preguntar.
esta sería unha gráfica, esto es para comicios, donde con unha representación de unitarios pues nos daría que a dispersión máxima, cuanto máis pequena que a parcela, vai disminuindo conforme aumenta a súa superficie e logo ten unha certa tendencia a estabilizarse conforme as superficies van aumentar. Bueno, isto é o que había ocurrido e que tenía un PDF. Bueno, estos son os valores básicos que se escribieron no ano 14, agora estamos en outros, se han incorporado máis mostras. Aquí estaban estes son os criterios para as mostras que os paredes nos darán el número de transmisións e estes son un pouco os valores que se poden obter. Lo máis chamativo é na zona da costa de Pontevedra, que os valores disparanse de unha maneira desorbitada, casi son uniformes e bueno, habrá que analizarlos con detalle. Como vedes, pues os valores unitarios, pues conclusiones. Los valores de viñedo están dentro dunha lógica máis ou menos. Esta sería a zona, por exemplo, de Ourense, que dá uns valores unitarios de 80.000 euros. As estimacións de datos que se manejan que hoxe en día un viñedo pode estar por 6 euros metro cuadrado, máis ou menos, na zona, estos nos salen un pouco máis altos. Que máis? Pues, por exemplo, unha labor de secano pues estaría entre os 2 e os 3 euros por metro cuadrado. Bueno, está a facer o análisis destes datos que, bueno, son bastante congruentes, porque se ha visto que nestes anos estes valores a nivel xeral están baixando. É unha evolución que se ha visto tanto en 2013, 2014 e 2015, que os valores que se obteñen son menores. Tamén, para que sirve isto? Pues para ver posibles deficiencias na nosa base de datos. Que é posible que exista. E con isto concluir.